Vamos con Baile de Baile, concurso mundial de baile tradicional. Moi boas noites, Baile de Baile. Esta noite dedicado ao noso compañeiro Mato, que nos ve dende a habitación 442 do Hospital Clínico de Santiago. Para que? Pois para que saia pronto. E eu aproveito. Ele todos os enfermos. Eu aproveito para mandarlle un saludo a nosa amiga Concha de Lunera, que tamén está no hospital. Anda, Concha, nosa amiga, veña, Vicos. Enerxía positiva dende aquí, dende os bailadores para lá. Bueno, presentación, adiante. Vimos a pedir un forte aplauso para nosa charanga do Baile de Baile. Hola, boa noite. Máis forte, máis forte. Estupendo, xurado. E para os nosos suíces, boas noites, Monse Rivera. Boa noite. Hola, Monse. Boas noites, Carlos José. Hola, boas noites. Carlos José, moi boa noite. Boas noites, Enrique Penabat. Hola, Hola, Enrique. Hola. E boas noites, Sonia María. Hola, Sonia María, bailadores desta noite. Os bailadores desta noite son os mesmos que o venres pasado, repetiron o bo empate, son ben vos. Por esta banda de aquí, Sandra e máis Michael, que chegan dende Carballo, os Metezocas. Carballo, Segunda Bergantiño. semana xa para eles. E a dereita de Michael, pantalla. bailador suizo, que temos que mandar un saludo para Basel, pasente de Sementeira, que hoxe seguro que nos están vendo. Para la Vicos, para Suiza, claro. Veña, e pola dereita de Da outra pantalla, quen banda, está? terceira semana xa, para Manuel e máis para Ana, os rondeiros dos Castros da Coruña. Hola, os Castros da Coruña, por favor. Bergantiños, Carballo, colóquense no centro do albero. Eu teño que palco do anunciar baile. que temos unha chea de seráns, Veña. Temos unha chea de seráns. Preparados. O mércores serán na Nasa, en Santiago, e o sábado serán en Ramirás, en Melide, en Morgadáns Gondomar, en Tui, en Lentillas Neves e en Mogor Marín. E o domingo pola tarde, concurso de baile tradicional en Bandeira. Canta festa. Imos alá. 1, 2, 3, aquí estamos no Baile de Baile. Comenzando. Metezocas de Carballo. Cambio de parella. Os rondeiros dos Castros da Coruña. Outro ritmo, Lenny, que ponemos Unha agora? xota dos Metezocas de Carballo.
O agarrado. Imos cun paso doble. Canten que saben esta. De Coimbra, Patria de Villanuras, o San Cristóbal de Coimbra, Patria de Villanuras, mollado pan en aceite, besados santos escuras, mollado pan en aceite, besados santos escuras, eran de claro, eran de ven, era la causa de usted, eran de claro, eran de ven, era la causa de usted. Muy bien, bailadores, felicidades. Xurado, pódese retirar a deliberar. Hai unha cousa.